é agora o momento para os rapaces de Paradela. Son 8 rapaces alumnos do Colexio San Miguel de Paradela que van facer unha semblanza de Manuel Rodríguez López. Seu é o protagonismo desde este momento. Son rapaces que, cronolóxicamente, non puideron conocer a Manuel. Conocen a Manuel, afortunadamente, a través da súa obra, a través do que lles contan os seus profesores, e mesmo a través do que lles contan nas súas casas, porque, a fin de contas, Manuel Rodríguez López foi un home de carne e oso de Paradela, que vivía en Paradela coas xentes de Paradela. Rapaces do Concello de Paradela, o micrófono é vosso. Un ano máis, consideramos facer unha lembranza a Manuel Oreste Rodríguez López, en Paradela, lugar de descanso e pousada. No seu querido Rendulce, vivo a luz que lle alumearía as ideas generosas, de loita e xustiza, nas que creu e levou camiño adiante por onde se atopou. Na súa nenez tivo que sufrir o desacougo da emigración. Seu pai, incorporado ás filas no 1936. E o nai marchou para Barcelona cando ele só contaba 2 anos. Xogaba como todos os nenos e nenas, facendo moinhos coa cabeza dun nai. Manuel Orestes falaba así no seu libro, Saudade no Bulleiro. Sinto a nenés lonxano, arrebolando na ele, xogando cun balón feito de trapos, un tiracollos e aquel carromán. Son moi pobres os magos das aldeas, e os da vila non chegan ás bisbas. Foi instruído en San Pedro polo amo da casa. Tomaba a lección e rezaban o rosario. Cando no ano 1941 súa nai volta de Barcelona, leva o neno, sendo chorado por todos. Dende este momento considérase xa un emigrante. A súa viaxe longa, en tren, por distintas paisaxes, contrastarían coa imaxe de Galicia retida na súa república. A morriña pesaría como a unha lousa naquele pequeno de 7 anos. Di Basilio Álvarez no lineal de Soldada Miña. Dende as súas terras burguesas chegou a Barcelona hai xa anos. Ali medrou, loitou día tras día e sobre todo traballou. Ali faría a súa primeira comunión e máis tarde nacerían as 2 irmás que tivo. Ingresa no Instituto de Ensinanza Media e no curso 46-47 estudiaría no Seminario Menor, dedicando tempo á lectura, xogos e fútbol. Nestas datas xa facía poemas aproveitando as saídas á excursión. Escribo os primeiros versos en catalán, castelán e gallego. Foi un estudiante de boas notas. No ano 51-52, con 18 anos, matricúlase no Seminario Maior, no primeiro curso de filosofía. Rematando o curso, Manuel volta a Paradela de vacación. Confésalles aos seus pais a renuncia á volta ao seminário. A partir de entón, abríanse novos horizontes para o escritor. Irene, a que sería a súa muller, fora como ele, traballar a Barcelona. Ali se coñeceron aumentando os seus encontros e o seu amor. Casado, emprendería o camiño xuntos, tendo seus fillos Enrique e Santiago, que seguirían o camiño de seu pai. Segundo os que coñeceron, foi un marido e pai exemplar. A súa formación humanista, a súa estadía nos seminarios, coñecería e estudiaría os clásicos autores latinos, os poetas Horacio, Virgilio, Ovidio e prosistas como Cicerón, César, Tito Livio, entre outros. Adquiría o coñecemento da lingua e cultura latinas, nada de especiales. Tivo coñecemento e dominio do noso galego preferido ao traverso das salas. As críticas que facía a Galicia era o contacto cos mestres como Basilio Losada, Alonso Montero, Casado Nieto e outros. Contribuiu a mostrar o gran dominio da lingua catalana. Nesta lingua escribe os primeiros escarteos de poesía. Coñeceu e traduciu a Verdaguer, Maragall e Salvador Espriu. Traduciu a Crónica de Jacinto Verdaguer do catalán ao galego. Obra póstuma publicada pola Xunta de Galicia no ano 1995. Da súa poesía queda plasmada a religiosidade estereotipada no fondo do seu ser. Tendura cristiano poema Nadar unha esperanza. Na oración A beira do Árbigo demostra o amor por tanto de gracia dun de nos afogados no río. Adica un poema a Bexo dos ollos grandes e a San Pelán. No soneto a San Roque fai referencia a que pola súa intercesión a poboación de Lugo foi librada
hai 200 anos dunhos xermes víricos. En Semella un sono, fala da ofrenda do antigo reino de Galicia a Deus Sacramento. Amor e fé van sempre xundidos da mão. Ainda que en segundo, don Xesús Manuel Mato. Orel, don Xesús Mato, Manuel Orestes, non foi home de ritos, nin de cerimonias, ou fórmulas valeiras de sentido A ver, non pasa nada. Que estamos na casa. Arremetendo en ocasións para certos costumes clericais, antepoñendo sempre ese estudo. Negareime a cantar e rezar mentre haxa quen xura e quen chora, a pesar de enfrentarse demasiado cedo á prova da emigración. Non se apagou nel o espírito e apego ás súas horas, movéndose entre Galicia e Cataluña, establecendo sempre a ponte entre elas. Eu canto a dona que xa nos eizo, soña cos seus netos. Eu canto a moza que en cidade allea soña coa aldea. Eu canto a avó que acarrea a filla da súa filla. Poeta obreiro, despois de que deixar o seminario e ter superadas non poucas dificultades, un acervo cultural importante, entra a traballar nunha empresa metalúrgica. Sendo un traballador exemplar, pronto se fixo creador de xefes e compañía. Máis tarde, entra nunha empresa de maquinaria cinematográfica, sendo un oficial de primeira e xefe de persoas. A empresa C, que fai con Manuel Esquina, a soldado amigo. No seu limiar, o catedrático da Basilio Embaixador é un poeta obreiro, ou tal vez un obreiro poeta. O seu mundo é o sarrabal dos industriais, dos transportes colectivos, do fume da faca, da lama dos caminos, dos barrios obreiros, da nave da montaxe, o poeta do sol. Despois de quedarse no paro, como a todos os traballadores de OSAP, en 1984, non deixou de escribir. Afincado en Lugo no 1987, viaxou con Ángel Fole e Benxamín Andrade polos povos da provincia, facendo viaxes a outras comunidades e fora a Alemanha. Percorreu o camiño de Santiago e foi embaixador de Ceus en Bos Aires, desenrolando actividades como a Festa dos Olivos. Viaxou con Xaime Delgado, figura eminente da arqueoloxía cristá, da que era afervoado admirador, acompañando en traballos de campo e conferencias en centros culturais de Lugo. Escribe no Progreso e no Voz de Galicia. Participan en programas radiofónicos e a última traducción da obra a Atlántica. No 1989, diagnostícase unha enfermidade grave e morre no 1990. A instantes do noso alcalde, Xosé Manuel Mato Díaz, entregouselle á familia o título de fillo predilecto de Paradela. E, aquí nesta Casa da Cultura, fai honrada e católica con merecido respeto se lle atorga. Fagamos proveito da súa mensaxe, que con agarimo e esforzo tivo presente na súa traxectoria e para sempre quede con nós. Moitas gracias e boas noites. Feliz Natal a todos. Esta é a visión de Manolo Rodríguez por parte dos alumnos do Colexio de Paradela. Atención aos nosos visitantes de hoxe, porque os de Paradela sábeno perfectamente. Hai que decir que Manolo Rodríguez, aparte de todo o que se dixo, que efectivamente así é, era un momento tan bon que non sei como decirlo, é dicir, obrigaba os demais a ser amigos dele, e que contaxiaba querencia por Paradela, unha vocación ilimitada, un amor por Galicia, de xeito que é un representante de Paradela de cara ao mundo, pero era unha quinta esencia de Paradela tamén dentro do propio concello.